imos a topar o que parecen anacos de escoura. A verdad que estudalo con máis detenimento, pero bueno, si así, pois pode ser unha pista que nos axude a poder datar ou identificar que tipo de construcción, de edificación, de fortaleza é esta do Castelo de Cerveira, de poder analizar. Bueno, estamos rematando a baixada do Castelo de Cerveira, estamos na aba sur deste enorme Nunatak feito polos glaciares da última glaciación, do último período glacial, e vimos de pasar a carón dunha caseta, dunha choza de pastores nunha preciosa aba nesta baixada, como digo, que dá prácticamente todas as claves de como poideron ser as construcións, as edificacións que vimos de ver no Castelo de Cerveira. Zonas nas que conserva o pavimento perfectamente. Aquí estamos de novo, no punto de partida, tras unha xornada camiñando pola serra. Vale, que na zona na que estamos é unha zona de acceso, un camiño natural de acceso cara ao interior da serra, e moitas son as rutas que transitan por aquí. Tras subir pola amba este do castelo e baixar pola oeste e percorrer toda a cresta hasta o fondo do valle e volver por este camiño, podemos constatar que non existe, ou polo menos non atopamos ningunha ruta de acceso ao alto do castelo digna de chamarse camiño, máis que os propios sendeiros que podan trazar os corzos ou os animais salvaxes que andan pola zona.